No corazón de Galicia, eríxese un dos faros da cristiandade, Santiago de Compostela. Pero, como chegou ata aquí o apóstolo Santiago Maior martirizado a miles de quilómetros, en Xerusalén? A resposta atópase nunha viaxe lendaria e prodixiosa coñecida como a Translatio. A nosa historia comeza no ano 40. Santiago, un dos 12 apóstolos de Cristo, é decapitado por orde do rei Herodes Agripa e os seus discípulos, Atanasio e Teodoro, recollen o seu corpo sen vida, embalsámano e embárcano no porto de Jaffa, iniciando unha travesía incerta polo Mediterráneo. A lenda conta que unha barca de pedra, guiada pola man de Deus, cruzou o mar en apenas 7 días. A nave arribou ás costas de Galicia, adentrándose pola ría de Arousa e remontando o río Ulla ata Iria Flavia, a actual Padrón. Alí, ao depositar o corpo do apóstolo sobre unha gran rocha, esta cedeu como se fose cera, conformando o primeiro sartego do santo, o Pedrón. Pero a súa viaxe non rematara. Os discípulos buscaron un lugar para o enterramento definitivo e acudiron á raíña pagada daquelas terras, a raíña Lupa. Astuta, ela someteunos a unha serie de probas. Enviounos primeiro ante o prefecto romano, que os encarcerou, mais un anxo liberounos. Despois mandounos ao monte Ilicinio, o noso pico sacro, a buscar uns bois para o carro, sabendo que alí habitaba un temible dragón e touros salvaxes. Pero, co poder da cruz, os discípulos venceron a besta e amasaron os touros. Asombrada polos prodixios, a raíña Lupa converteuse ao cristianismo e permitiu o enterro. O carro, tirado polos bois amansados, detívose sen guía ningunha no corazón do bosque Libredón. Alí, Atanasio e Teodoro deron santa sepultura ao seu mestre. O lugar caeu no esquecemento durante case 800 anos, durante a escuridade da invasión musulmá. Non foi ata o ano 829 cando un ermitán chamado Pai observou unhas luces misteriosas sobre o bosque. Alertado, o bispo de Iria Flavia, Teodomiro, descubriu a antiga tumba. A nova chegou a oídos do rei Afonso I o Casto, quen viaxou para venerar as reliquias, converténdose no primeiro peregrino da historia e ordenando construír ali unha igrexa, a semente da nosa maxestosa catedral. E a historia, por incrible que pareza, regálanos aínda máis sorpresas. No ano 1985, no xacemento de Adro Vello, no Grove, a mesma ría por onde entrou a barca do apóstolo, o profesor José Carro Otero fixo un achado único no mundo, unha pequena moeda medieval. É unha ameaxa de vellón do reinado de Fernando I, do século XII. No seu reverso, gravada para a eternidade, atópase a representación máis antiga que coñecemos da Translatio, a barca de pedra transportando o corpo de Santiago e os seus dous discípulos, Atanasio e Teodoro. Unha xoia numismática que conecta a lenda coa historia, a fe coa terra. A Translatio non é só unha lenda. É a viaxe fundacional de Galicia, a orixe dun camiño que une o mundo e o latexo dunha cidade que acolle a millóns de peregrinos. Unha historia de fe, perseveranza e misterio que, máis de 2000 anos despois, segue a resoar nas pedras de Compostela.